Bueno, nós sí que temos ganas de clarificar cousas e conceptos, por supuesto, e tamén temos ganas de corresponsabilidade e de apoio nesa tarefa. Polo son que vostede utilizou no planteamiento, máis ben alude a sospeitas, oscurantismos, faltas de claridade, falta de plan, permisividade no tráfico de madeira, un desastre absoluto. Vamos a empezar polo primeiro. O plan de contingencia existe en Galicia dende hai moitos anos, como é preceptivo e obrigado. E permítame dicirlle que nos últimos dous polos que vostede pregunta se redoblou ese esforzo. Si quer deixámolo así, sin que lle dé cifras concretas con respecto a outros anos. En todo caso, por suposto que existe ese plan, que é público e que consta na páxina web da Consellería do Medio Rural. Así que a Administración da Xunta de Galicia tiña medidas de prevención. Por suposto que tiña medidas de prevención, son públicas. E de que constan? Constan de muestreos en monte, de muestreos en zonas de incendios, de muestreos en aserraderos e en puntos no entorno dos aserradeiros, de controles nos PIFs, nos distintos puntos de acceso. Ahora vostede está me dicindo que esta mañá vostede sabe que entrou un camión ás 5 da mañá, pois ten a obriga de denuncialo, que o sepa. Exacto, porque a Administración, por suposto, que pon os seus dispositivos a facer controles nocturnos nas carreteras. E, por suposto, que se hai un interés supercomercial entre dous operadores, encárganse de burlar o control. Neso sí que ten vostede razón, e dou as gracias e coincido con vostede, que non é fácil. Efectivamente, non é fácil. Pero esos controles se veñen facendo dentro do plan de contingencia. En concreto, por exemplo, pois dicirlle que no ano 2010 pois se fixeron deste tipo de controles de carretera 173, que deron lugar a 1000 e pico actuacións de madeira, sendo 68 irregularidades, e devoltos ao país de orixe, que, como ben dicía usted, era o país veciño portugués. No ano 2009, estes 2 anos redoblouse bastante as actuacións dentro dese plan, que, repito, existe dende hai moitos anos, non é unha cousa de ayer. Igual que existe formación, igual que existen dípticos informativos, igual que se levan feito moitas xornadas coa Guardia Civil, que ten colaborado, lóxicamente, nos controis, igual que se ten informado as asociacións de produtores, a aserradeiros, rematantes, por suposto. Bien, o sea que sí que existe un plan. Sí que a Administración Autonómica ten desde sempre un plan, e sí que ese plan se redoblou moito nos anos 2009 e 2010. De eso non teña dúbida, e é importante que o teñamos claro todos, porque sí é. Entonces, si quer, non sei como quer que yo explique, pero si nos vale para entendernos así, no marco dese plan é como se detectou o positivo. O sea que sí que había un plan, sí que se actuaba, sí que se intentaba facer eso. Os propios operadores da madeira, eu non estuve na reunión cos produtores, estuve en todas as previas en Pontevedra, incluído nunha con rematantes e aserradeiros. Eles mesmos recoñecían que, lóxicamente, non é a Administración que entrou xogos a pelenchos. Efectivamente, non quero poñer o esquema tan negro como a vostede, pero efectivamente a bioloxía é difícil, non quero que se me agote o tempo, e non me quero enrollar moito porque quero contestar máis ou menos ao que vostede pregunta. Efectivamente, a difusión natural non é a grandes distancias e é o home, precisamente, quen a transporta de uns lados para outros, son as actividades comerciales. Entón, efectivamente, sí que é necesario concienciar moito, por supuesto que é necesario concienciar moito, pero non é que as distintas administracións non veñan facendo esa labor de vello que sí a veñen facendo. A partir de aí, é fruto dese plan, diagnostícase o positivo. Confírmase día 5 de novembro. E agora entramos nun terreno de que a Xunta de Galicia, vale, pois non fai, é lenta, non fai nada, todo se pode facer mellor, seguro que sí. Seguro que sí. Aspiras a facer ben? Seguro que sí. A detección fixose o día 5 de novembro, a confirmación. Non sei que día nos reunimos a partir de aí coa Autoridade Sanitaria Nacional, non máis dunha semana máis tarde. Non máis de 3 ou 4 días máis tarde reunímonos co sector, entendido o sector como Mesa da Madeira. E non máis de 10-15 días máis tarde reunímonos co sector en Pontevedra. E o día 26 publícase a resolución. Nestes medios inspeccionanse todos os aserradeiros da zona para poñer, por así decir, o reloj a cero. É dicir, que asistencias ten vostede aí para que as trate e para dar credibilidade e seguridade e tamén para buscar o amparo non só da Autoridade Sanitaria Nacional, sino de Bruselas,
que nos inspeccionará enseguida. E rógolle a súa colaboración, por supuesto, para que non nos tiremos tiestos mal tirados e construíamos neste sentido. E usted pode me axudar moito neso, sobre todo ali na orixe. Porque sí, efectivamente, eu xa sei que se están as masas ali alporizando. Están as masas alporizando, vamos a facer plataformas e tal. A crítica e o control da administración, eu creo que cuanto máis férrea, mellor. Ahora, o oscurantismo, o buscar onde non hai e o decir que non se fai, pois ao mellor cando non é constructivo non conduce a nada nestos termos de sanidade vegetal. A partir de aí, e a día de hoxe están xa desinmovilizados os aserradeiros. Xa hai un permiso de corta para que o mundo non se pare na zona de demarcación. Para que o mundo non se pare, que os aserradeiros podan seguir funcionando con esos permisos de tala, sacando a madeira que tiñan no monte e cunhas comunicacións hacia as autoridades sanitarias que temos a obriga de demostrar que trazamos ben as cousas. Temos esa obriga. Para que? E con isto creo que lle estou contestando a outra das preguntas que vostede facía, precisamente para tratar de non afectar moito máis que a zona demarcada, no que é a actividade comercial. Cousa distinta é cando vostede dice, e eu comparto con vostede, que en bioloxía non é fácil falar de erradicar. E pregunta vostede tamén que canto tempo. Todo iso está escrito na legislación. Efectivamente, cando detectas un foco, necesitas 3 anos de silencio epizootiológico para poder dicir se acabó. Para poder dicir se acabó. Permítame que eu non sexa quen de aseverarlle a vostede que vou a garantizarlle ao mundo, ou que a Xunta, ou a autoridade sanitaria a quen lle competa que lle vai a garantizar ao mundo que vai a estar en silencio epizootiológico nestes 3 anos vindeiros. Eu, polo que me competa a min, por suposto, e a Administración Autonómica fará canto esteña nas súas mans para que así sexa. E non o poderá facer se non ten a colaboración do sector. Seralle moi difícil facelo. É dicir, mentre alguén ás 4 da mañá ou ás 5 da mañá se empeñe en que tú estás no PIF de Chaves e saben que estás aí e che move o camión por unha carretera secundaria e che entre pa un aserradero daqui que lle compra a madeira, teremos moitísimas máis dificultades. Aínda que, e iso é un dato positivo, estamos por curvas térmicas, digamos, que nunha zona próxima, entre comillas, en bioloxía sempre con moita reserva, próxima ao que sería o hábitat natural normal e as posibilidades de estar do vehículo no que viaxo na motor. Hasta aí, máis ou menos así. A partir de aí, pois efectivamente temos que erradicar a madeira da zona de erradicación, do foco, é dicir, da zona de 1500 metros. E, por supuesto, que vamos a erradicar. A Lei de Sanidade Vegetal prescribe nunha serie de artículos que a obligación inicial é do propietario, do explotador desa madeira, é que solo decretando a utilidade pública das medidas, que según a propia lei solo se poderá facer en determinados casos, é cando a Administración poderá actuar e facelo ela. En eso estamos, pero na zona de erradicación, nos 1500 metros, a cousa está estática e estamos no inverno. No resto de zona demarcada estamos permitindo xa movementos. En este tempo que vai, dende o día 5 de novembro ata o día de hoxe, aconteceron esas cuestións. É dicir, resolución decretando o foco, reunións con todo o sector, reunión cos propietarios que vostede califica de pouco afortunada e eu non lle vou a desmentir eso porque non estuven ali, pero non falta de información. Falta de información determinada a que nós aínda non temos, porque hai determinada información que aínda non temos nós tampouco. É dicir, nos queremos destruir, pero en sanidade vegetal pódese erradicar, pódese destruir, pero na palabra destrucción pode ir encerrado certa valorización. É dicir, que se na zona hai rolla de calidad, como hai, e esa rolla de calidad podemos levala a aserradeiros da propia zona para que sea tratada por calor, pois podemos erradicar valorizando a rolla, que supoño que será mellor que erradicar queimando, por exemplo, por dicir un exemplo. Pero supoño que necesitamos, por supuesto, o ok de Bruselas a ese tipo de medidas. O vindeiro 17 de xaneiro teremos unha bilateral con eles, e o 11 de xaneiro teremos unha bilateral con Portugal. Portugal, país veciño, que, por suposto, informa, lóxicamente, e non recibimos a información a través dos comités fitosanitarios nacionais. Como sabe vostede, señoría, Portugal pois, é un país efectivamente contaminado. Está claro. E eu estou de acordo con vostede en que non vai ser fácil a erradicación,
temos algún factor de ventaxa, que estamos un pouco no límite de. E a estrategia que vamos a diseñar, que non ten nada de secreto, vai a consistir en intentar amurallar a cuestión. Por supuesto que vai a consistir neso. E por supuesto que se sigue co plan de vigilancia e redoblando o plan de vigilancia. Por supuesto que se sigue con eso. Pero, repito, sin a colaboración do sector será casi imposible que sexamos capaces de ter un éxito absoluto. Necesitamos a colaboración do sector para iso. Despois tamén fala vostede da política indemnizatoria. Vaya rematando, señor Robledo. Pois sí que está previsto, pois contemplar as posibilidades de indemnización. E sí que está previsto, por supuesto, calibrarlle a cada un os seus pinos e ser capaces de dicir isto o que ten vostede. Por supuesto, como é obvio, lógico e natural. En definitivas contas, posibilidad, previsiblemente, de que no próximo mes de xaneiro ou febreiro teñamos xa concretada toda a información e procedamos á erradicación dos, perdónenme por estes minutos e tal, pero creo que son co ánimo de informar, procedamos á erradicación da madeira desos 1.500 metros en torno ao foco. En este primeiro turno, gracias. Gracias, señor Robledo. Ten a palabra para a réplica o señor Viéitez. Gracias, presidenta. Bueno, en primeiro lugar, señor